O Barcelona Deportivo xogado onte diante de 90.000 espectadores comezou co adubío das citas importantes. O polémico céspede do Camp Nou pobouse de estrelas nun partido que pode determinar o campeonato. Todos o sabían. Eran dúas grandes escuadras as que se enfrontaban, pero con diferentes trayectorias. O Deportivo mantén unha liña sólida regular. Só lle faltaba corresponder cun resultado que non a actuación nun templo futbolístico que saltou como fan os grandes, sen complexos. Pero é que ademais diante tiña un conxunto, o Barcelona, que vive os peores momentos desde hai 4 anos. Non só está golpeado polos resultados, é que o seu nivel futbolístico non aguanta comparación algunha co pasado máis próximo. Na primeira entrega, o Deportivo, coa cautela propia dun conxunto feito e coa defensa máis sólida dos últimos anos, foi catando o contrario para desplegarse con ambición e profundidade. O partido removeuse pasada media hora, nun lance que iniciou de la banda Arsenio. O envío de Rivera produxo o acto polémico entre Manjarín e Nadal, que non foi castigado polo colexiado García Arandencinar. Foron momentos de gran excitación completados ao transformar Koeman un libre directo. O Barça aguanta de presión futbolística gracias a accións personais de xogadores dunha clase que está por enriba do debate. Mais o Deportivo, que nunca entregou o partido, contestou rápido nun córner botado con suma picardía por Fran. O futbolista galego que xa lucira nesta praza o ano pasado xogou onte a un alto nivel. No descanso, e se permiten, o céspede pobouse de coidadores que ben lembraban a mariscadoras nunha praia galega. O empedrado do Camp Nou está a ser moi criticado. Arsenio tirou da diplomacia do país para non falar do tema. ¿El terreno de juego, el césped, les ha perjudicado en su juego? ¿Cómo lo ha visto? Yo no digo nada porque igual me enseñan tarjeta. No segundo tempo, o Deportivo puxo o candado desde o principio e Costadino comezou a sementar de veleno as súas intervencións. Pero o partido gardaba unha xogada vital. Cando se chega e non se transforma, róndase a traxedia. Na acción de Romario estivo parte do resultado. O brasileiro evidentemente non anda fino, quizáis tampouco estea motivado. A partir daquel momento, Barcelona fiouno todo a balón parado e as aparicións dos coruñeses foron continuas e algunha de novo con polémica, como o acto entre Manjarín e Abelardo. O Barça non podía conter a maior puxanza dun equipo que sempre camiñou vertical en pos do empate. Mediado o segundo tempo, chegou a desgracia nun lance no que Boro flirteou co penalti e na que, tras un choque con Vaquero, Canales caía lesionado. Se o contento dun futbolista é xogar, a Canales a alegría durou de pouco. Desde o remate do partido fronte ao Español na cuarta xornada ata a 13ª, seica mal número. Arsenio daquela vía así o partido. Non son destos partidos que pensas que todo estaba feito xa, porque si realmente non culminas en estas tantas accións como tuvemos, eles podía vir outra falta, podía vir outra xogada de Romario, porque nós xa estábamos arriesgando moito. Arsenio entón botou man de Salinas. Con el, en o treito apaixonante do final, elevouse o perigo. O vasco, concentrado sempre, avisou os 2 minutos. Era tal daquela o empeño do Deportivo que o Barça mimaba o gol de Koeman sen rubor. Todos arroupaban a Busquets. E así chegou o trance final. O xa sabido, o centro de Fran, o salto decidido de Jukic e o gol de Salinas. Era o soñado, un gol de Julio Salinas no Camp Nou e no último minuto. Cruyff confesou que non estaba doido. No, se sabe que es su calidad, ¿no? Y si una vez más, si defiendes fuera del área, tiene mucho menos posibilidades, pero en una jugada tan aislada es lo suyo.